e que Deus vos lo pague. Ademais do albergue, ca remodelación dos locais, das instalacións do Centro de Día e Inclusión Social San Xoán Bautista, os diversos servizos e programas, o comedor social, o apoio educativo, os cursos formativos, o centro de día, o novo servicio de telexerontoloxía, o fogar da xuventude, os ensaios da coral van a ter uns locais axeitados para desenvolver mellor as súas actividades. Un ten que sentir satisfeito e agradecer sobre todo a todos estes voluntarios de Cáritas pois a labor que veñen desenrolando. Vedes que sempre tuvo esta parroquia, como ten que ter un creente, a dimensión social e caritativa, o compromiso polos máis desfavorecidos. En estes tempos de crisis económica vivimos como nunca o compartir a solidariedade. Esa carpa que antes do Nadal se coloca aí está nos sendo ese bo reclamo.